O pasado 1 de xullo comezaban a aplicarse novas tarifas bonificadas no servizo de bus urbano de Vigo, incluindo a gratuidade para persoas menores de 15 anos, unha medida necesaria e xusta, longamente reclamada polo BNG e reiteradamente rexeitada polo goberno de Abel Caballero. Pero desde entón non deixan de sucederse as incidencias e os fallos. É incomprensível como máis de 3 meses despois continúan a fallar as tarxetas PAS das persoas menores de 15 anos, provocando cobros indebidos ou, no caso de non teren saldo, que fiquen sen título de billete que ten carácter obrigatorio para poder facer en uso do autobús. Máis de 3 meses despois non ten explicación que nin Concello nin a empresa concesionaria poidan garantir que a gratuidade se aplique. Algo especialmente injustificado se temos en conta que hai moitos anos que o bus en Vigo é gratis para as persoas pensionistas co mesmo sistema da tarxeta PAS. Se nos primeiros días da súa aplicación podíamos comprender que se puderan producir algúns erros técnicos no sistema, máis de 3 meses despois, non. A gratuidade do bus para as persoas menores de 15 anos non pode ser unha tómbola. Ademais, temos que denunciar que a resposta por parte de Vitrasa é sempre encollerse de ombreiros e derivar o problema ás persoas usuarias, ás persoas afectadas. Un exemplo máis da nefasta xestión privatizada dun servizo absolutamente esencial, vital, como é o do autobús urbano, por parte dunha empresa, Vitrasa, que recibe cada ano máis de 13 millóns de euros de subvención municipal precisamente para permitir as bonificacións nas tarifas. Por iso, desde o BNG exiximos ao Goberno municipal que adopte as medidas necesarias para resolver estas incidencias que non poden continuar producíndose ningún día máis. Por outra parte, cando xa encaramos o treito final do ano, desde o Bloque Nacionalista Galego anunciamos que imos reclamar nas vindeiras comisións informativas do Pleno que o Concello de Vigo garanta a continuidade das actuais bonificacións e concretamente da gratuidade para as e os menores de 15 anos. Nese sentido, agardamos que Abel Caballero, que fachendea, que presume sempre de ter liña directa coa Moncloa, exixa do seu goberno en Madrid que o Ministerio de Transportes prorrogue as subvencións que fixeron posíveis estes descontos. Pero sexa como for, sexa con subvención do goberno español ou a cargo de recursos propios do Concello, o único escenario que as viguesas e vigueses non poden aceptar é volver ás tarifas anteriores, que eran mesmo cos bonos as máis caras das 7 cidades galegas e unhas das máis custosas do conxunto do Estado español. A veciñanza de Vigo xa padecemos todos os días un servizo deficiente e insuficiente, recortado con 250 frecuencias diarias menos desde o ano 2020, cun mapa de liñas obsoleto que non conecta adecuadamente os nosos barrios e parroquias e sen un servizo digno de Lanzadeiras, nin ao Cubi, nin ao Hospital Álvaro Cunqueiro, nin ao aeroporto de Peinador, nin as estacións de ferrocarril. Non vamos a aceptar que se volva a castigar as viguesas e os vigueses cun novo tarifazo no servizo de bus, polo que o BNG imos dar a batalla para defender o mantemento dos actuais descontos durante todo o ano 2026.